iniciación da roda. Non sin antes darlle as gracias á organización deste festival, pois bueno, por elixirnos para representar ao Grupo Nobel cantando aquí para vos, non? Nós esperamos que vos houbera gustado o que fixemos, e bueno, hasta outra ocasión que nos deixamos e podamos cantar para vos. Voy a cantar desde Leíño. Bueno, non sei se nos vai dar permiso aquí os maestros de Treixadura. Bueno,
Pues si nos dan permiso, vos prometedes que nos dan permiso, ¿no? Bueno, pues si nos dan permiso, hasta vamos a cantar unha canción deles. Vai Follada de Sarena, de Treixadura. Ya está outra. Aumenta para quien sabe que